Hoxe completamos unha tramitación dunha lei para a transferencia da P9 en Galiza que é facer realidade un obxectivo fundamental da sociedade galega. E creo que é un momento que non é exagerado calificar de histórico porque levamos moitos anos de reclamacións que sempre acabaron frustrándose por decisións políticas de uns ou doutros. Cando digo uns ou outros estou facendo referencia ás forzas do bipartidismo tradicional, á forza de ámbito estatal, e non tanto nesta ocasión estamos xa completando esa tramitación. O certo é que hai décadas que o BNG, xuntamente co fin da concesión que tiña que concluir no ano 2013, quero lembrar iso, ven reclamando a transferencia. Unha reclamación que tomou corpo institucional no ano 2014, cando o Bloque Nacionalista Galego rexistrou unha proposición de lei en decembro dese ano no Parlamento de Galiza que acabou sendo debatida e aprobada na primavera de 2016. Na altura, o PP mantiña maioría absoluta no Parlamento de Galiza e tamén maioría absoluta nesta Cámara, con Mariano Rajoy de presidente do Goberno e cunha deputada por Pontevedra, Ana Pastor, como presidenta do Congreso. Curiosamente, nesa altura, nese debate, o señor Pedro Puy, que interviu aquí na anterior ocasión que debatemos sobre a transferencia da P9, era portavoz do Partido Popular no Parlamento da Galiza e expresamente reclamou ao resto das forzas políticas eliminar todas as exixencias económicas para evitar darlle un pretexto ao Partido Popular de España de que non votasen a favor desa lei. O BNG accedeu con boa vontade, mas é certo que non serviu absolutamente para nada, porque non é xa que o PP votase en contra, non, é que vetou o debate, insisto, con Ana Pastor como presidenta deste Congreso. Non se puido debater e non se puido votar. Desde entón, o PP reclama na Galiza, coa boca pequena, iso sí, a transferencia, mentres aquí actúan para bloqueala sistemáticamente. Hoxe é a prova do algodón. Se o Partido Popular está a favor desa transferencia, poden votar a favor, mas xa sabemos que non o van facer porque xa votaron dúas veces en contra, buscando pretextos falsos, valéndose da mentira e da manipulación para xustificar máis unha traizón á Galiza, como despois farán, por certo, coa débeda, coa quita da débeda ao noso país. E por qué? Pois, sinxelamente, porque o PP realmente non quere esa transferencia, tamén porque non queren aceptar o papel que xogou o BNG para facela posible. Por iso, utiliza mentiras, manipulacións, falsedades, de tal calibre que, reparen, até a letrada do Senado, no seu informe, lle desmonta as dúas principais. Di o Partido Popular, non é unha transferencia da P9 porque se difire a que haxa un acordo na Comisión Mixta de Transferencias. E o segundo argumento, non hai garantías de que a Administración galega non teña que asumir responsabilidades como, por exemplo, derivadas dunha finalización da concesión como consecuencia dunha sentenza do Tribunal de Xustiza da Unión Europea. E que di a letrada no seu informe? Pois di que a Comisión Mixta de Transferencias é o mecanismo habitual para concretar aquilo que con carácter xeral se establece na lei. E, en segundo lugar, di que queda clara a responsabilidade do Estado español e que a Xunta da Galiza non terá que asumir máis que as consecuencias das súas propias decisións unha vez que sexa titular da P9. Isto é o que di o informe da letrada do Senado, desmontando as mentiras e as manipulacións do Partido Popular. E eu engadiría máis que se concrete na Comisión Mixta de Transferencias
foi incorporado expresamente por vontade do BNG tamén como unha forma de respetar a capacidade de autogoberno de Galiza, pero parece que o Partido Popular non ten ninguna confianza na súa propia capacidade negociadora co goberno do Estado. Vostedes seguirán coas mentiras e non lles valerá de nada porque esta lei vai ser aprobada. Só espero que non teñan, só esperamos que non teñan a tentación de bloquear despois de maneira permanente a negociación na Comisión Mixta de Transferencias, porque se o fan terán que dar explicacións ao pobo galego. Eu que lles aconsellaría é que utilizasen ese foro para negociar o final da concesión que é responsabilidade dun goberno do Partido Popular do señor Aznar, esa prórroga ilegal que Aznar fixo no ano 2000 e que precedeu á privatización da Audasa no ano 2003. Agora, vostedes reclaman o fin da prórroga tamén. Parécenos ben, Claro que nos parece ben. O que pasa é que non sabemos se é rectificación da súa propia actitude ou se realmente o fan tamén coa boca pequena, porque eu quero lembrar que a única forza política que trouxe ao pleno deste Congreso iniciativas para exixir ao goberno a poñer fin á concesión foi o BNG. E lembrolles que foron aprobadas en 2 ocasións con 3 meses de diferenza no ano 2024. Señoras e señoras do Partido Popular, a súa folla de servizos está clara. No ano 2000 fixeron unha prórroga ilegal de 25 anos da concesión da AP9. No 2003 privatizaron e a propia Unión Europea establece que a prórroga feita foi para facer máis atraente esa privatización e, por lo tanto, fraudulenta. No ano 2016 vetaron neste Congreso o debate e no ano 2026 votan en contra. E a folla de servizos do Partido Popular, perdón, do Bloque Nacionalista Galego tamén o está. Décadas reclamando a transferencia da AP9, 4 proposicións de lei no Parlamento de Galiza, todas elas aprobadas. Conseguimos bonificacións de até 75% para usuarios e usuarias habituais e de 50% para transportistas profesionais. Logramos, insisto, en 2 ocasións, resolucións deste pleno para poñer fin á concesión, desbloqueamos a tramitación da lei e hoxe estamos dando un paso decisivo para aprobarla. Por tanto, poden seguir contando mentiras e manipulando na televisión de Galiza ou nos medios afíns que ninguén lles vai xa creer, porque a xente o que está vendo é que vostedes votan en contra dos intereses da Galiza. Nós seguiremos traballando, saben para qué? Unha vez feita a realidade da transferencia, para facer tamén realidade a outra parte dese eslogan que concretou a aspiración da sociedade galega, que é unha AP9 galega libre de peaxes, para poñer fin a esa prórroga ilegal, para acabar coa injustiza de ter que seguir pagando por taxes por unha infraestructura suficientemente amortizada, porque queremos unha infraestructura que sexa un motor do desenvolvemento de Galiza e non un lastre como até agora. Cada quen, finalizo, ten a súa folla de servizos e a súa folla de ruta, e a folla de ruta do BNG é defender os intereses de Galiza, de todos os galegos e galegas, e por iso hoxe, a pesar do Partido Popular e de Vox, vamos sacar adiante esta lei. Moito obrigado.